Muy bueno.
Asegúrelle que é o último. A máis, Laboratorios Rodolfo ofrecería un 15% dos produtos que receibe. Bo, se non se deixe no catálogo. Aquí ten, e moitas grazas. Teñan unhas pastillas de boca. O mellor para o mal sabor de boca. O seguinte. Pois, que teño moitas dores. Onde lle dores? Na casa, no traballo, aquí, en todas partes. En que parte do corpo? Na cabeza, na tripa, nas pernas. A cabeza doulle toda ou só unha parte? Toda. Entón doralle moito, non? Sí, moito. Diga 22. 22, A ver, unha vez máis. 23, Outra vez. 24, outra, 25. Está vostede vacilando? Eu? No. E vostede está recoñecéndome ou está mirándome de matemáticas? É vostede parvo? Non, son cociñeiro. Cociñeiro parvo. Cociñeiro axudante. A ver, saca a lingua. Ah, que come o pollo? Que pollo? O do pau. Que pau? O do pollo. Pero, é que se me meter a boca con pollo, non me importaría. Pero meterme o pau se con pollo, é un punto de non. Pero que papi que pollo? Abre vostede a boca. Que vostede va un pouco sucio. Eu, pero non lle digo nada. Pois é que nada Sí. é iso que ten que ver. Os que as lentes que uso son de sol. Que non, home, quero dicir se usa vostede lentes de ver. Se lle parece, vou usar lentes do ir. Veja, Sí, moito. Na cociña. en que parte do corpo? Na cabeza, na tripa, nas pernas. Home, vai darse vostede a esta pomada. En que parte do corpo? Pois onde lle doa. E se non me doe? Dea cando lle doa, se non dea cando lle saia do tubo da pomada. Fora! O seguinte. Que lle pasa a vostede? Que cando chove, pícame moitas pernas. E cando non chove? Cando non chove, tamén. Entón pícalle sempre. Non, Entón cando? cando chove. Quere vostede facer a escola? Non, A ver, cando lle pica? cando me rabuño. E cando se rabuña? Cando me roe. Ou sexa que lle pica sempre. Non. Pois dame vostede a estas pastillas. Eso non estamos cando chove. E cando non tamén lle vai saindo que xa é hora de marchar. Pero xa marcha, saída que éramos nós. Foi bueno mañá. Estes médicos da Seguridade Social